A Conselleira do Mar, Rosa Quintana, convoca para este mércoles aos representantes das confradías da Ría de Arousa para debatir sobre o anteproxecto da Lei da Acuicultura, un tema que está a xerar polémica e contradicións entre os diferentes colectivos. A redacción do anteproxecto é ambigua, tal e como aseguran desde as distintas confradías e en cuestión de pouco tempo foi que de poñera case todos os galegos en contra. Temos ora unha convocatoria para mércoles en Santiago, na Federación Galega de Confradías, A miña postura é a seguinte, a miña postura é se ela non ve nada en contra desta lei, que a bote abaixo, fago unha lei similar ou moi parecida, pero co consenso noso e cas cousas claras, porque esta lei lida por abogados e teñen lena unha, dúas, tres, catro, cinco veces, e das cinco veces, seis veces, collen conclusións diferentes, porque é tan ambigua que pode salir tanto pa norte como pa sur, e se quere unha lei que regule isto de acordo co sector que conca co setor. Aseguran que desde a Consellería non se avisou ao sector para a súa demora. Eu a postura teño a clara en dúas grandes líneas. Xa partindo da base que non chamou a nadie para elaborar esa lei, se é unha lei que di que é boa para o sector, porque non nos chamou. Isto é o que se quere facer. Queren montar eh, a acuicultura tanto como a nós pode ser transformarnos en vez de autorizacións concesións tipo carril, pero mellor en plan cofradía, en plan en vez de ser parques pequenos ser unha cofría, ser un megaparque pero tamén están abertos a poñer piscifatorías xaulas e a acuicultura multitrófica con peixes, despós moluscos e despós algas por moito que poñas este como a prestís, uns xilillos de plastelina que salían a 200 millas, ao final vai a peazo de marea negra que tuvemos. O patrón maior explica como pode afectar a ría. Todo. Eh, corrientes, eh, a comida, e os medicamentos que levan os xa os pesticidas se non sei que leva as foriñas que se van a alimentar estes peixes porque xa están tratadas algúns xa eh, produtos químicos para que non oxiden para que non se poñan rancias e non o peixe non xa come para que despois os peixes mismos en sí van a generar estrés van a generar enfermidades pro, propias deles que son peixes máis menos que van a vir que non son peixes sin libertad entón teñen un estrés, teñen que coidalos, teñen que tratalos, medicamentos, residuos heces, todo iso vai ir ao fondo, vais a levar cas corrientes, a faula autóctona vai no comer, vais a contaminar, exemplo, visón americano cando escapou, exemplo, cangrejo americano cando escapou, exemplo, mexillón cebra cando veu, exemplo, as cornetas que vañen de fora na, na ensenada de, do grove, todo que ven foráneo encontra un hábitat que non ten depredadores que os collan, van a proliferar, isto vai a ser unha festa. Juan Miguel considera imprescindible o feito de especificar que as multinacionais non se van facer cargo da acuicultura na ría. Este punto está redactado con ambigüidade. Hai xente que dixo que se si non ten nada en contra das multinacionales que poña explícitamente na lei párrafos que diga ninguna multinacional se fará cargo dos terreos da rías. Se si pon iso, ao mellor ainda podría... Pero claro, hache decir oferta e demanda. O feito de crear unha lei sen o consenso do sector foi o máis criticado.